Este vídeo provén dun directo feito na miña canle de Twitch. Seguídeme en Twitch para non perdervos nada. Link na descripción do vídeo. Damos a reanudar. A ver se xa... Digamos que cando levas unhas horas xogando xa vas collendo un ritmo. Pero isto de empezar así de repente aquí, igual xa me jodeu ese ritmo. Esta palanca para empezar, non sei o que fa. Ah, vale, si, xa me lembro. Que precisamente isto foi o último que fixen. E morrín por culpa de... Hostia, víronse tripas aí. Creo que se viron tripas. Bueno, non sei o que me queda, pero sí, entendo que... Bueno, a verdade que aquí non teño moi claro como teño que facer. Ah, espera, que aí hai corriente. Vale, creo que xa entendo que hai que facer. Creo que teño que darlle aquí. Agárrate, cabrón. O que pasa que eses tubos están electrificados. O que pasa que a caixa igual teño que caer encima da caixa para que non me electrocute. Creo que o tema vai ser ter timing a hora de caer na caixa. Pero ali hai unha sierra que non me gusta. No, no, no. Pero quéreme explicar a alguén por que o fulano decidiu baixar da puta caixa? É que eu non lle dei a baixar, baixou o fulano solo. Dixo, bueno, a ver, estou aquí, vou a baixar, a ver que pasa. Que vai pasar? Que te vas comer unha hostia de non sei cantos miles de vatios, de voltios. Sí, a ver, a verdad que o xogo co pouco que, o sea, digamos que así cos límites gráficos que ten, así co sencillez que plantea, dá moito de sí. Vale. Isto sigue se movendo, ¿no? Sí. Saltei. O sea, saltei tarde, iba a decir saltei tarde, pero entre comillas, porque creo que nin sequera chegou a saltar. Hostia, que lle dei a palanca e non movín a caixa. Oh. A ver, teño que reconocer que a mí faime gracia como acaba contra as sierras. Que tal aí o brasileiro apareceu? Esvarou, sí. Aquí vouche dicir que vai resbalar unhas cuantas veces. O problema aquí é que tes que ir esperando a que isto acabe de dar a volta e se morres tes que volver a comerte isto todo. Este é o problema deste xogo, cando os intentos dependen de que do ritmo ao que se move algo e non do ritmo ao que te moves ti. Ese é o puto problema. Non! Por quê? Por quê? Veume Mourinho á cabeza ahora. Pero é inevitable. Por quê? Que alguén me explique por quê? Pola ansia entre comillas, porque eu caio ben e dáselle por baixar, pero é que eu doulle para arriba. Ves que aquí non chega a baixar de todo. Aquí non baixa de todo. Pero ali baixa de todo, ainda que lle cancele, ainda que lle dé para arriba o cabrón, toca o puto tubo e morre, gaña unha volta. Pero sí, a ver, está claro que a impaciencia, o problema deste xogo é como te tiltees, porque estás jodido. Nesta situación, se te volves impaciente estás jodido. E estou me volvendo impaciente porque a mellor vaime levar tanto tempo como algún boss do Metroid Dread.
O problema é que como vou correr neste espacio tan limitado. Vale. Vale, ainda non me podo soltar. Agora sí que parou este. Vale, parou. Eso es bueno. Oh, no. Oh, no. Outra vez, no. Why? Tío, es muy fácil de tiltear. A ver, sí. Sí. É verdade. É máis que vou ser agora. O sea, agora vai me vir a bola esa detrás. E o peor é que hai unha pendiente moi grande, tío. Hola. Podes empujar isto un pelín máis rápido, por favor? Creo que aquí non estou ben, verdad? No! Ainda non se quentou como se ten que quentar, lol. A ver, depende que xogo sea, non me vou quentar. Vale, pois non acabo de ver o que teño que facer ca caixa, se vos digo a verdade. Tenía que ser máis hardcore. Na verdade que aquí, esta vez non, é como que se silenciou un pouco o que está pasando no xogo, como se estuvera nun sitio silencioso ou algo. Porque hai veces que había máis detalle no sonido. Ah, vale, xa entendo. Pensei que aquilo non estaba cerrado. Ah! Vale, tarde. Claro, pensei que aquilo xa estaba cerrado antes, pero non, cerra. Vale, pois hai que ser rápido simplemente. Pero non vai ser fácil, Este é o típico que a mellor, como espectador, dis, joder, pero que malo é. Pero non é tan fácil. E de feito, non sei eu se vexo eu a forma de subir aí. Ai, sí que sube. Pero que ahora mismo entendo que o xogo é así, pero vexo como falta de detalles nas cousas. Hai unha mariposa, que isto creo que salía nunha das cousas do xogo. Esa mariposa creo que vai indicarme algo, ou non. Hostia, rapaz. Oh, no! Fuck! O puto gusano, again. Creo que este, polo que cheguei a deducir, creo que reacciona ca luz. O sea, aquí vai me va... Sí. Efectivamente, confirmamos. Buah. Buah. É verdade, xa non me acordaba desa mierda. Vou falar inglés ou estar calado, unha das dúas. Pero en serio, tes 25 xa. A ver, ahora mismo neste contexto é difícil que fale inglés, Quero dicir, falalo decente. E eu xa non sei falalo decente. Dudei. Bueno, hoxe non vai a ser logo, Aquí teño que saltar cando este baixando. O timing aquí é importante. A ver, podo facer... Bueno, que ahora non o vou facer, pero algún día podría facer algún tipo de movida para que fose máis rápido, o sea, para que ganara puntos de ganar. Vou esperar aquí, porque creo que é o máis inteligente.
Vale, caixiñas, a ver. Esas caixas me axudan. Aí me gusta a caixiña. E agora que teño que dar a volta? Non. É que agora mismo estou perdido. Caín por un burato por culpa de dar a volta, non? E perdín a posibilidade de falar ca tipa. Agora mismo estou totalmente confundido. É por se vai facer, se non gaste nada. A ver, o día que o puxen dixen, bueno, non o vexo tan descabellado, pero en directo é jodido, improvisar inglés. Creo, vamos, eu creo que é jodido improvisar o inglés. O sea, Ibai, por exemplo, non é que fale ben inglés, pero el sabe improvisar algo. E non fala ben, imagínate. O sea, ui, aquí non vou ben facendo. Creo que falta un elemento importante aquí. Non acabo de ver como teño que facer aquí. Abro aquí. Nin de pau. ¡Oh! Se partió. Ahora que me acordou, tamén unha das cousas que se me ocorreu facer un día é algo que pensei, eu de feito aínda non estou moi cerca, pero é algo que antes ou despois vai chegar. No, merda, non morri, menos mal. Estaba xa pensando un día en cousas que facer cando faga un ano en Twitch. E unha das cousas que pensei é por exemplo, pois eso, o día que faga, pois facer vídeos reaccións ou cosas así. Ocorreuseme que unha das cousas que podo facer é reaccionar a reels ou cousas así. Porque eu a veces perdo moito tempo vendo reels, pero moito tempo. Quen di reels di TikToks, non? Tamén, que ven sendo o mismo. Entonces, sí que é unha boa maneira de a veces pasar o rato, non? Onde que sea unha horiña ou así. Bueno, eu agora aquí non vexo moi claro o que teño que facer. Sei que teño que ir por aí. Bueno, ese opo indica que por aí non é, ao mellor, non? Un xogando a suscriptores ao PUBG. Home, se pudera... Espera un momento, creo que se me ocorreu unha cousa. Teño que paralo antes. Como hai un tempo aí de marxe. Teño que deixalo que pare. No, demasiado tarde. Aquí non teño moi claro, Esta merda de muñeco, máis la puta madre que o inventou. A ver, o PUBG, se é con xente limitada, que actualmente pódense crear partidas personalizadas. Creo que sí, non?
Ah, non me chega, que pena. Ah, pensei que o sabías, ti que levaba máis de 700 horas xogadas. Pensei que sabías eso, macho. Ou fai moito que non xogas, ou... Así non vou chegar. Fai máis de 2 anos. É que cambiou moito, dende que a última vez que eu toquei a estas navidades. Aquí estou facendo parguel, a palanca. Pero se se puderan crear partidas personalizadas, sí que sería un xogo a ter en conta, agora que é free to play, ademais. Pero un Among Us sí, non? Ou non? Hai retractores do Among Us neste chat. Estou facendo da miña vida. A ver, o Among Us, o problema é que meteron agora cousas, bueno, xa hai meses, pero cambiaron, meteron os roles e tal. Non me enteraría, pero bueno, esa é parte da gracia tamén. Cando hai moita xente que desconoce cousas do xogo. Para atrás non sei se pode volver, pero eu estou por ir volver para atrás. Manolo, que te acabas de lucir. Manolo. Eu non sei se teño que ir por aquí para diante ou non, pero dado que aí non dou avanzado. Ui, hai mal timing aquí, a mellor non podo. Non me van cadrar ben as caixas, para saltar ali. Non me cadran ben as caixas. Entonces creo que para atrás non vai a ser, Vale, creo que xa entendín. Aquí hai unha cousa clara. Opa, deuche unha volta, amigo. As caixas son clave. Cambiabas a dirección desta tuerca tamén, non? Sabrémolo agora. Non cambia. Como fago logo? Imposible. Ah, pero empurrando sí que cambio. Vale, notase que ahora mismo estou un pouco perdidillo. Eu agora vou probar unha cousa, pero non estou seguro de que este sea o camiño a elegir. Pero bueno. Non subas? Bien. Non me jodas, tío. Quedei aí porque quería subir a escaleira. Pero vou pasar da escaleira logo. Bueno, sí que podía subir a escaleira.
Así que teño medo. Teño medo ao cu de Pedro. Quero subir a esa escaleira. Teño curiosidade por saber que hai arriba. Non sei, a mellor non hai nada, pero quero saberlo. Merda. Non me dá tempo. É porque non te enganchastes, hijo de puta. Joder. Ao final é o que vos dicía. O que me queda de xogo vai me levar máis tempo co resto. O que me levou chegar hasta aquí. Entonces o problema ahora vai ser ese. Saltei moi pronto. Ahora empezo a estar tilteado. E notase, verdad? Porque estou me empezando a desesperar. Non quero estar aquí estancado. O que máis me inquieta destes xogos nos que hai ahora mismo, como hai varios camiños, temo que me equivoque e despois teña que volver a desandar isto. Iso é o que máis me raya. Non me dá tempo. O problema ahora é que a duda faime cometer erros máis facilmente. É o problema de estar algo tilteado, que cometes erros máis facilmente. Pois nada, a tomar polo cu. Iba a pasar desas escaleiras, pero creo que teño que tomalas. Teño que tomalas. Sí, eso xa sei o que... Eso tamén o quero facer. Pero outra cousa é que me sala. E máis hai moito medo, hai que non me dé tempo. Ao final... Me cago na madre que te botou. É que non é tan rápido. Parece rápido. Aí estás, hostia. Vale, aquí lévame ao outro lado do rollo. Vale, creo que tiña que telo a choia cara ao outro lado. Salta sobre las cajas. Vuelves sobre... Salta sobre las cajas. Iso é como unha pista que me están dando. Vale. O que vos decía, ese ovo, esa mierda indícanos que por aí non é. Vou pasar da escaleira ahora que xa saquei a duda. A ver se non morro aplastado outra vez. Pasa que chega malí. Non me chega. Nin de pau. Creo que antes me olvidé de darlle a palanca antes de que oyer ese ovo. Ou non. Daré enganchado ali. Sí. Vou probar. Teño que probar. É a única alternativa.
Si, é a alternativa. Si, é o que iba a facer agora. Si, o que pasa que antes xa pensei e dixen, merda, debiña haber dado a palanca. E agora o problema é que a veces perdo a paciencia. Non, dudo. Agora xa estou dudando demasiado. Vale. A ver si ahora me sale da palanca otra vez. Bien. Como non poida subir, vou me cagar na puta, Como non subas, puto fulano que non sube, tío. Non sube, non engancha. Non se engancha. Non se engancha. É mal ángulo. Engánchate, por favor. Nah, tío, non é así, Non sube. Non sube. Non sube. Por aquí non é. Por aquí non é, chavales. Sí, dá a sensación de que ao pasar por aquí arriba morrería o personaje. É o problema. Oh! Doeu-me, ese aplastamiento último doeu. A ver, quero volver a mirar unha cousa aquí. A ver, aquí... Ai, máis é verdad que morrería aí arriba, tío. Que aí hai outra tuerca. Non tería sentido que subira por aí. Pero ali arriba hai outra palanca, Eu creo que o camiño é por aquí, tío. Pero claro, non podo... Eu creo que tería que subir unha caixa de alguma maneira. Sí, pero se cambio o sentido, despois non podo dar subido por aquí. E antes xa intentei facelo, pero non me dá enganchado. Claro, pero non me dá subido. Antes intentei así, facer así. Intentei subir varias veces. Pero ou se me queda corto a hora de subir ao engranaje, ou se me queda corto a hora de subir á escaleira. Que ese é o problema. É o primeiro que intentei, de feito. Madre mía, para, así non. ¡Oh! Enganchou. Que bueno aí. Que bueno o personaje aí. Aí, por unha vez fixo algo ben, macho. Por unha vez obedeceu.
Qué bueno, sí señor. Vale. Esto que fai? Electricidad. Sube e despois baixa. Vale, creo que xa sei o que hai que facer. Tengo que empujar a caixa. A caixa o correcto este. O que pasa é que teño curiosidade por saber o que hai aquí abaixo. Aquí non habrá nada, ao mellor. Ah, mira, aquí hai este. Hostia, un chollo con luz. Ah, vale. Creo que teño que subir aí arriba para levantar esa barrera. Vale. Vamos. A ver se me dá tempo. Creo que isto tamén é de timing. Os timings deste xogo estánme tocando os collóns, Porque isto de ter que calcular que cando empujar, que cando non sei que, a min, non sei a vos, pero a min tocan os collóns. Isto é algo que odio en xeral dos xogos. Ter que, ai, o momento xusto, vai tomar polo cu, Tío, que iso... Cago en vuestra raza, tío. Cos putos cálculos. Claro, ahora resulta que me cadra mal porque, claro, non me dá tempo, porque está no lado que non é. Me cago en tu puta madre. Xa sei que aquí o xogo vai estar en saber cando tens que saltar e cando tens que non sei que. Temo a calcular a hostia na vida. No, así xa vou mal. Creo que teño que esperar a que a carretilla este aquí para darle a palanca. O que pasa é que canto máis tarde, máis balanceo perde. Espera, vou facer primeiro empujar cara a lá. Fíxeno mal, que acabo de dicir o que iba a facer e acabo de facelo mal. Vale, dou unha volta porque ainda estaba electrocutado. Te electrocutaste. Vale, vamos a ver. Teño que empurrar así e darlle a palanca cando a escalera este volvendo cara a la. Darle ahora. Aí está. Vale. E ahora aí hai unha palanca que teño que baixar, entendo. Ai, claro, porque me cago na puta. Ao reseteárseme volveu o carro da luz pa diante. Que eu deixei no de baixo, Só deixara de baixo para que non me pasara iso. Pero como morrín, reseteóuseme. Me cago na puta que os pareu. Ah! Que tocadura de pelotas, amigo. A ver, pero súbeme fulano. Me cago en ti, macho. Joder. No, se teño que esperar a que subas. Vale, aquí damos a palanca cando este indo cara a lá. Tardei moito xa. Cajo no fulano da vida. Agora sí que me empezo a empecientar porque toco os collóns. Toco os collóns, sinceramente. Cando o muñeco non obedece,
Ahí estás. Ahora aquí habrá outra parte na que morra e teña que volver a facer todo. Xa sei o que significa isto. Que teño que correr e non podo quedar atrás. E poñen unha sierra para que calcule a oscuras donde teño que saltar. Claro que sí, hombre. Este ainda acaba de empezar. Hillos da puta. Ai, bueno, solo era isto. Me cago na puta que os pariu. Non me jodas. Vale, polo menos non empezo atrás de todo. Vale, e agora que? Que teño que parar o carro para que non... para que non me electrocute. O sea, frenalo, porque vai tocar o botón si ou si. Non me dá tempo, tío. Ah, bueno, para. Espera un momento. Ah, pero isto vai baixar si ou si. Mas teño que usar o carro para subir arriba. Que collóns? Non me dá tempo, tío. No, é que se o movo hasta aquí colle demasiada inercia. Hostia, vaya puto... odisea teño aquí ahora, vaya puto dilema, tío. O sea, se subo aquí non me dá tempo a cruzar porque o camiño é moi largo. É moitísimo camiño, tío. What the fuck? Non ente... Ah, vale, creo que... a mellor a idea é empujalo. Isto igual me pode dar tempo a subir, a despois... Non sei como vedes vos, pero eu non o vexo nada... Vale, era eso. Oh my god. Pois era esa a solución, era. Agora o tema é que hai cousas que son pelín rebuscadas. Un pelín na máis. E agora o problema é que isto das que sí, a verdade é que tuve un bo timing. Agora aquí é das que volve a girar todo. A ver, sí, mola cando dis, hostia, resolvino. Pero esta é a típica cousa que se bota aquí media hora, acaba hasta os collóns. Pero bueno, isto creo que é dos que modifica. No, isto é un imán. No, isto sí. Pero ahora o problema é que vou en oscuras total. O único que me axuda é esa puta linterna, pero non sei cando me vai vir a puta bola detrás e agora non sei o que... por onde teño que ir. Bueno, F. Porque aquí estou atrapado. Morri.
Veamos. Creo que teño que esperar arriba. Que pasa que non vexo o suelo. Creo que teño que esperar arriba. Merda, xa baixei demais. Vale, xa sei. Creo que xa sei o que teño que facer. Sí, bueno, xa sei, non, xa sei. Vale. Xa sei o que teño que facer. O problema é que ao estar a escuras non sei se me pasei do sitio ou non. Que ese é o puto problema. Que como estou a escuras teño que aprender de memoria. Vale, aquí creo que as escaleiras xa estaban adiante, non? Sí. E agora aquí hai electricidade, non? Aí vai a bola, que a bola ainda vai vir detrás miña. Vale, aquí non debía tirar. Volta a empezar. Vaya pesadilla, señores. Cando pensas que non pode... Bueno, eu sí que o penso. Levo pensando dende os primeiros 20 minutos do xogo. Que cando pensas que estás sufrindo, ainda che queda o peor. Ainda queda o peor. Aí está. Pensei que non se agarraba. Vale, teño que... Aquí é ter paciencia para saltar cando tens que saltar. O problema é que como non ves un puto carallo... Hai unha caixa aí. Ai, parou. Parou. Oh, dime que sí. Ui, que casi caio aí. Vale. Pensei que era máis larga esta fase, este trozo. Ui, aquí hai un láser. Ese é un láser que me vai disparar, verdad? E agora que? É que xa sabía eu que non era bo. Esperade. A caixa non a podo coller, ou si? Non. Está aí estancada. Bueno, de todas formas hai un salto. Toda esa caixa non me iba a servir para nada. Pois non acabo de ver o que teño que facer aquí. Estar a chimpos. Vale, aquí... Aí agora empezou máis adiante, non? Aí non. Antes fun eu para atrás, que é distinto. Ou a mellor teño que ir por aquí. Non. Non. Molaba, pero non. Pois agora mismo... Quedarase sin balas se dispara moito. Dime que é eso, porque se non teño forma de pasar de aquí. Se ten munición infinita, estou jodido, porque non sei o que hai que facer. Ten pinta, ou moita paciencia teño que ter, pero diría que ten munición infinita.
Isto ten munición. É que non acabo de... A ver, se fago isto... É imposible esquivar as balas. Saltando é imposible esquivalas, porque a ráfaga é moi grande. Bueno, non quería morrer, pero son normal. É curioso que os láseres o cadáver seguía cortando a trayectoria dos láseres, pero os láseres din, no, xa morreu, non disparamos. O sea, detectan que está viva a cousa que... Está ben esos feitos, Eu non sei se ten límite de balas isto, pero... Hostia, perdí unha perna, bueno, agora xa perdí. Castroume. Pois aquí sí que estou jodido, aquí sí que non sei como seguir, Non se me ocurre nada de nada. A única teoría que teño é que as balas sean limitadas e se repito moito isto que acabe por parar de disparar. Se algunha persona do chat ten outra idea que me diga. Estou esperando impaciente. Sunshinashi, Andrea, pode ser que se cancelen entre si os disparos. Bueno, é unha posibilidade. É unha posibilidade. Vale, igual se empeza a disparar o de arriba. Non se cancelan. Pero acabo de ver que cando activei o de arriba se move. Móvese. Entonces creo que a arma de arriba hai que usala para anular esta de aquí. Ou eso creí. Non lle acaba de facer un caracho. Ai, sí, que bota fumo agora. Bota fumo agora. Non sei se sigue disparando, eso sí. Vale, teño de disparar máis. Ahora confirmamos. Vale, aínda que non era o que dixéchedes, eso axudoume a dar a solución. Entonces, vedes como toda a aportación é boa. A ver, a veces está claro que é probar, pero a verdad que non pensar eu, hostia, aquí non chego a escaleira. Que hai unha caixiña, hai dúas caixiñas, hai un botón. Hostia. Vale, está en un tempo limitado. Pois que guapada, non? O da gravedade. O sea, pero a gravedade afecta a caixa e a min non. Ah, bueno, porque é un imán. Vale, é un imán. Non a gravedade. Estou eu boca a gravedade tamén. Vale. Vale, Manolo, acabaste de lucir. Sin as caixas non podo subir. A darlle o botón as caixas suben. Entonces, como fago? Incógnita, número... Aquí... Ah, vale, xa entendo. A clave é esperar, como sempre. Os timings. Os timings, amigos. Hai que aproveitar os timings.
O puto xogo máis los timings, tío. Me cago en su puta madre. Ou se non se está a volta ben, se non ata outro día. Vale, hombre, que aproveite, meu. E gracias por pasarte. Estuvo ben a charla. Vale. Vamos a ver. A madre que te parió. No me jodas. Pero esa escalera levábame para arriba. Ou está aquí de adorno. Ah, vale. Vale, creo que xa sei o que hai que facer. Vale, bien. Menos mal que non se activou cando parei a caixa. Oh my god, mira ti onde está o rollo. Vale. Teño que ir pola caixa. Os timings dos collóns, os timings dos collóns. Os timings dos collóns. No. Ui, a caixa que había matándome. Eu non sei vos, pero a caixa había matándome. Agora o problema é que a caixa creo que se vai mover cando activo o imán outra vez. Creo. Sabrémoslo agora. Igual teño que subir a caixa antes de que se active o imán. Que vai ser eso. Teño que subir a caixa antes de... Aí está. Esa non foi tan difícil. El buen time. Sí, yo. Hay cada timing. Esto caime encima ao pasar por debaixo. Ai, mira, aí hai un rollo que dispara. Vale. Un detalle que deixou aí a caixa colando. Hostia. Vale, ahora entendo para que a caixa. O láser non detecta a caixa, pero sí que me detecta... Hostia, cuidado, Este. Antes de nada, cargar... Ah, vale. Quedanme 5. E son as 10 menos 20. Ahora, cheguei aquí porque estou a facer un traballo no que falo dos creadores de contido que alega buscaba xente que... Directos para poñer como exemplos. Preguntaban se non che molaste se pedar contestar. Bueno, a ver, podo responder, pero... Sempre que non me interrumpa, a ver, se son preguntas así, digamos... de fácil resposta, que non... Porque isto xa ves que ten... o seu... Hostia, merda. A ver, é que eu, claro, non sei que tipo de pregunta van a ser, que é o detalle.
Vale, aquí a clave vai ser a caixinha esta. Claro, pero ahora non podo volver. Vale, a caixa igual a teño que deixar aquí para a seguinte fase. Que faz, Manolo? Bueno, a caixa era imprescindible para subir ahora mismo. Acábame de dar conta. Un pouco tarde, pero vale, para xa darse conta. Pois... sí, esa podo responder. Bueno, estou dudando ahora. Eu empecé en Twitch a emitir en maio, pero empecé emitindo en galego un mes, pero despois estuve en castelán e despois cambiei definitivamente ao galego en outubro, creo que foi. Se alguén... pero sí, creo que foi en outubro. O sea, levarei 3 meses, como moito. Novembro, decembro, xaneiro, sí, levo 3 meses. En galego non levo moito máis. Tampouco eso, levo desde maio do ano pasado en Twitch, porque non tiña conexión para facer streams. Pero bueno, digamos que íntegramente en galego levo 3 meses. Teño feito antes de outubro, fixera contidos en galego. Vale, aquí hai que usar o timing outra vez. A puta do timing. Con esto va igual, creo que no, ¿verdad? Estou pensando. Se necesito subir aquí. Non acabo de ver como vou subir aquí. Necesitaría unha segunda caixa, creo. Hostia, merda. Ahora mismo estou dudando, pero creo que necesitaría unha segunda caixa. Bueno, non sei se escoitaste a resposta. Son Shinashi. Bueno, Sun Shiniashi. Pero bueno, creo que quedou respondida. O sea, levo, resumidas contas, levo 3 meses facendo contido íntegramente en galego. En Twitch. Vale. Estou dudando aquí como teño que facer. Vou baixar porque quero inspeccionar unha cousa, a ver se non morro. Pero diría que aquí non hai máis caixas.
como carallo subo aquí e despois lle dou aguanta o rollo. Ah, claro, mira. Xa acabo de entender, creo. Ou non. Seguinte pregunta, tes xogado algún videoxogo en galego? Podo esperar que o mates esta fase. Ese complexo. No, a ver, eu podo ir respondéndome. Esta parte é de estar así. Xogo en galego creo, bueno, retransmitir no. Xogo de feito, se houvese algún en galego a mellor si que o puñería. O que suelo facer en algúns xogos que estaban en castelán era suelo traducir un pouco sobre a marcha, a veces un pouco mal, vou lendo e traducindo, pero Sinesio, pero non retransmitindo. Bueno, non é ten que ser retransmitindo. A ver, había o Preguntoiro, creo que se chamaba. Eu xoguei a un que era o Preguntoiro, que viña nun CD, se non recordo mal. Ahora teño que buscalo, porque eso fijo que hasta está por aquí, tío. Aquí está, vedes? Este logo, tío. Este CD tiño eu. Aquí está. 2003, tío. En perfecto estado están vendendo aquí, Este sí que xoguei. É o único xogo así que recordo. De feito, mira, salen os requisitos aquí. 200 MHz para a CPU, 84 MHz, no, 64 de RAM, Microsoft Windows. Sí, a ver, está ben a pregunta esa, a verdad que... É que eu pensei que dixera de primeira, estaba pensando en Twitch, e claro, en Twitch eu non... Pero sí, o Preguntoiro, sí. Ahora, creo que non me lembro de ningún máis. A mellor algún interactivo destes de navegador ou colco, pero... Así o que máis me acorde o Preguntoiro, tío, que hasta a veces ten aí requisitos e todo. Eu aquí o que non acabo de ver nesta fase é que se eu lle dou aquí, aínda que a caixa quede arriba, eu despois non podo subir á parte intermedia. Entonces estou na mesma. Eu aquí creo que ten que haber unha segunda caixa. Eu chego á conclusión de que ten que haber dúas caixas nesta fase. Non estou seguro, A mellor pode facer con unha. Ou espera. Quero darme conta dun detalle. Non había máis caixas. Estou a facer o traballo sobre creadores de contido, videoxogos e cine. Ainda de entender cal é por eso a pregunta. A seguinte pregunta sería: planeas facer outro tipo de contido en galego no futuro? A ver, eu teño unha canle de YouTube e subo os streams de Twitch aí. Poido aquí no futuro unha posibilidade sería YouTube. O sea, en plan, pues facer vídeos de concretos, pero no, o sea, en principio planeado non teño, quitando YouTube a mellor, é dicir, está a posibilidade aí de que faga ahora ao ir para lá vou morrer, claro, non me dera de conta. Por nada, F. Pero eso, que non... A parte de Twitch, vale, ahora teño que volver aquí, serio. Vale, no pasa nada, esto es fácil. No.
A ver, eu da molestia ningunha. O que pasa que, por exemplo, se fose noutra parte do xogo como a de antes, non che iba a poder responder no momento. Así, aquí sí que che a ver, en calquer caso podo pausar o xogo, o sea, non hai problema. Pero pensei que as preguntas non iban ser tan simples. Bueno, mellor hai unha caixa por aquí, que é outro camiño que non fun aínda. Mira, de feito aquí volve a aparecer a mariposa dos collóns. E aquí, igual, traendo a caixa, podo volver. Non sei se a mariposa é esa ou a polvoreta, mellor dito. Indica algo. Hostia, que rápido. Bueno, rápido. Ou eu lento. Que non avancei, creo que moito, dende que, bueno, aquí non dou subido. De feito, se dou a cargar, sígueme quedando 5. O sea, eu diría que non. O único truco xa deixar aquí a caixa. E despois subir. Credes que pode ser eso? Pasa que se baixo despois teño que volver a repetir todo. Porque vou morrer. Vou probar, porque total... Vale, a caixa caeu abaixo de todo. Aquí. Menuda mierda. Agora xa me suicido porque aquí... Ai, bueno, se teño a caixa podo volver. Bueno, é un pouco estupidez. Non sei se vale máis a pena que me mate que levar a caixa, pero bueno. Ou non, esperad. Igual sí que me sirve. Vale, no. O sea, sí que me sirve aquí. Ah, bien. Vale. Unha porta. Ou non, non é unha porta. Outra caixa. Outra caixa. Eu xa vos decía que me facía falta unha segunda caixa. Ora o problema é como sacala dai. Me cago na puta vida. Non me digas. Buah. Tes pensado algún cambio no teu setup? En que te refieres? Interno no PC? Sí. Seguramente non sei cando vai ser. E aumenta a RAM. Parte de eso non... Se te refieres a externamente, pois non sei, non. A veces pensei na posibilidade de poñer un micro de mesa, pero non sei se me dá moita lata, porque a min, aínda que o micro de mesa me daría mellor calidade de son, esta non me parece mala se uso filtros, claro. O problema que vexía dun micro de mesa, ou como se chame, é que teria que estar aí preocupándome
de estar cerca del, de... É un coñazo, non me gusta. Isto está aí todo o tempo e non se separa de aí. Pero hai veces que sí que é unha posibilidade de poñer uns cascos máis tal e usar un micro desos. Pero ao mesmo tempo é que este váleme para todo, porque este váleme tanto para uso xeral como para streamear, e o outro para uso xeral tampouco me acaba de convencer. Entón, ao final, cambio de setup, se me prefieres externo, pois non. Interno no PC, pois eso. Aumentar a RAM. Última pregunta, e logo quedome xa a ver o gameplay. Coñeces moita xente como a ti, ou segues ou moito contido en galego, amigo? Pois, a ver, coñezo aos que están no Twitch en galego, a Mosiño, por exemplo. Agora estuveron empezando algúns novos, entonces é máis que empezarán, entonces en certo modo puide que sí que aumente, aínda que eu son máis de ahora mismo de crear que de consumir, aínda que sone mal se isto dis fora de contexto. Digamos que sí, a ver, consumo máis que antes, eu consumo Twitch sobre todo tamén en castelán, pero hai xente, por exemplo, eso, Mosiño, un que empezou ahora que se chama Hijo de Gea, o Gaita estuve no vendo outro día como xogaba ao LOL, e así algúns que están en Twitch en galego, tamén Mariña e tal, pois algunhas veces posta velos tamén a Fieiro, bueno, podo contar todos os que están aí, non todos, porque hai algúns que fan un contido máis concreto. Pois os que xogan a videoxogos suelo consumir máis os que xogan a videoxogos que os que fan outra temática, porque a min gustame máis ver eso en Twitch que... pero bueno, tamén os que falan en xeral sobre algún tema, pero bueno, en galego sobre todo os que xogan a videoxogos, e aquí ahora mismo non sei como facer. E se vou aumentar no futuro é o que dicía, se esta comunidade crece o suficiente, pois é posible que sí. Está en aumento, polo que se ve, cada vez hai máis, está se vendo que de vez en cando engades unha persoa máis, como o Hijo de Gea este que empezou fai pouco, xa creo que conseguiu afiliado, por certo, nunha semana, creo. E nada, aquí ahora mismo non sei como seguir, francamente. Vou probar unha cousa, pero francamente non sei como seguir. Bueno, en galego, agora que o penso, non moito. Tamén teño visto algún vídeo de Recuncho Gamer en YouTube. O sea, creo que vin un par, moito máis non vi. Pero eso, principalmente o contido que consumo en galego é en Twitch. Vale. Se sigo facendo isto, aparecería aquí a outra caixa de forma milagrosa, pero non quero esa breva. Pois non, ao mellor non acabo o xogo xe tampouco, porque daqui a hora non dou pasado. O sea, máis que non dar pasado está me costando bastante. Porque ahora mismo para chegar a outra caixa, xa non acabo de ver como facer. Ui. Que como chego aí, tío?
Porque non hai forma de que esa caixa atraia aquí, porque despois non podo subir aquí sin esa caixa. Eu teño claro que fai falta dúas caixas para poder pasar do outro punto. Igual teño que xogar co tema de que caia ou non cae. Sí. Creo que teño que xogar con eso. Vale. Teño que xogar con eso. Aí está. Se perde aí a que caia aquí. Su puta madre. Uf. Outra vez o timing. Non vai moi veloz, que digamos. Ai. Vale, xa entendí. Ai. Vale, moi pronto. O teme facer que faga todo o recorrido este. Pero ainda así non é fácil. Uf. Que puta mierda, tío. Igual non debín paralo. Vale. Bueno, ahora estou-me liando eu solo. Tedes que disculpar pola miña manquedá. Ahora. ¡Ajá! ¡Ajá! ¿Y ahora qué? ¿Y ahora cómo subo ese obstáculo? Vale, para. Quero que ahora se a deixo aquí me cae despois. Vale. É a única forma de saberlo é probando. Veremos os resultados. Ora é cando non é... O sea, é fácil evitar a morte, pero ora é cando non debo morrer. A toda costa debo evitar morrer. Que imaginadevos que polo que sea me poño debaixo da caixa e me mata. Serían loles. Ahora que... Aí está. Aquí está. Aquí está a nosa amiga caixa número 2. O problema ahora aquí é que teño que poñer unha caixa nun sitio. O problema aquí é que teño que facer timing outra vez. É dicir, cando se esté empezando a recoller ou estirar.
Ahí está. Súbeme, cabrón. Pensei que caía, Madre que o pareu. A ver, aí despois non pasaba nada, pero bueno, tamén era pasar a primeira. Vale, despois de moitas voltas pasamos esta proba que posiblemente sea... Vale, ahora quedanme 4. Pero son xa as 10 e 10, Ao final non o vou acabar hoxe, O sea, teño claro que no. O sea, ahora sí que... Porque ao final, como enredei unha hora e media... Bueno, unha hora e cuarto falando... os collós. O sea, 3 horas se eres moi pro. Ou se non fallas nunca. Eu como perdín... Ahora aquí perdín moitísimo tempo, creo eu, Vale. Pero bastante tempo perdín aí dando voltas sin saber que facer. Vale, vou quitar a gravedad e o ter imán aguantan aí. Ahora non podo ir para atrás porque xa me impide. Non quero pulsar aquí, pero dou sin querer. Hostia, madre de Dios. No, oh my god. Vale. Estou vendo que as probas que hai a partir de ahora todas teñen que ver co puto timing dos collóns. Como lle gusta tocar os collóns co timing, tío. Cagueina. Teño que deixar. Tío. A ver, este tamén é o típico xogo. Aí estás. Hostia, os pincho. Este é o típico xogo que, chegado hasta aquí, ahora quérelo acabar. Diste, joder, agora nos... vale. E onde empezo ahora? Vale. Avanzaste mucho. Non sei, canto... Fui a pegar unha ducha. Eso tamén non tiña que facer eu. Tamén me tiña que pegar unha ducha. Tiña 4 ao pasar a anterior fase, agora xa me quedan 3. Vale. Foi rápido este último bloque, logo. Ahora o problema é que aquí... A ver, vou pararme detenidamente porque é a segunda vez que me acabo de tirar ao suelo. Hostia, pero logo aí que hai que facer? Deixarte caer? Non é, porque acabo de caer 3 veces. Ir para o outro lado? Tampouco. Que hai unha corda? Non. Hostia, que iso é un botón que se activa. ¡Merda! Ah, bueno, solo en las luces.
Ai, pensei que me daba tempo. Vale. Hostia, que non vin onde quedei. Bueno, outra vez vimos ao fulano sendo rebanado e agora electrocutado. Hostia, aí está lle dando un choque aí. Non se chama. Vale. No, o timing. Aí contestaba ao timing. Joder, a primeira vez tireime ben sin querer e agora non hai maneira. Vai a merda de checkpoint. Ese checkpoint é unha merda. Bo. Non quería facer o que fixo o fulano, pero o fulano, como é gilipollas, tuvo que facer esa mierda de baixarse. No. Vou facer como os xocas, empezar a facer gemidos tumbos. Joder, tía, que me está dando rabia, que a primeira vez caín ben e agora non vou dar caído ben por culpa desta mierda de situación. Vale, timing. O timing, claro, por cierto, ten que ser sempre o puto timing. No way. Vale. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. A ver, espera. 1, 2, 3. Vale. Son 2 segundos, prácticamente, que está encendido e 2 que está apagado. O sea, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bueno, ahora ya me lié. Centrémonos. Vale, 1, 2, 3. Hostia, menos mal que non acorda, si non comíamos un hostia contra a puta roda. Vale. Vale. Aquí, a ver, ahora xa teño ganas de saber. Joder. ¡Oh! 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 Ao final sí que o acabo. ¡No! Bueno, a mellor esta parte é a máis larga do puto xogo e agora ao final, pois aquí dame pa un string inteiro. Vale. Hostia, que isto ten tempo. Como lles gusta aos creadores deste xogo tocar os collos? Vale, agora sí que me perdí. A ver, vamos a ver. Super. No. Ahora sí que hasta me doeu, que a sierra me cortara, tío. Se me pode aplastar. Hostia puta, que non lle dei a botar. Iba co tempo moi xusto, tío. Creo que pode matarme se me aplasta. Non estou seguro, pero creo que sí.
que vou mover a caixa hasta aquí e agora volver, porque sin movendo a caixa leva moito máis tempo. É que... No, xa morro, claro, é verdad. Son idiota. Aquí é todo ou nada. Unha vez que estás subindo é todo ou nada, porque despois non podes volver para atrás. O problema é que aí, como se queda agarrado á esquina, perdo moitísimo tempo. Se o fulano me subira máis rápido, non perdería tanto tempo. Vou non pejar de todo, a ver se así hai sorte. Vale. Hijos de puta, cabróns de mierda. E agora póñenme... Ai, que cambia todo o tempo. En bucle. Ai, que bien. Vale. Esta información hai que dala, Oh, impulsoume todo, Vale, menos mal que empezo aquí, tamén se o dito. Vale, aquí ahora mismo creo que hai que calcular. Vale, creo que xa sei o que hai que facer. Vale. Sei o que hai que facer, pero non creo que me sala ben. Non. Teño que... Aquí a música axúdache a saber cando vai cambiar. Non activei o imán. Dios, qué rabia. Vale. Vale, pues nada. Estaremos intentando. De yo imán, pero ¿ahora qué? Ahora caeo. Hostia puta, chaval. Vale, xa entendo. No, pensei que morría. Pensei que morría. Pensei que morría, que me pillaba ese trozo de... Hostia puta, esta parte. Hostia, esta parte, chaval. Hostia puta, esta parte. Teño que me quedar agarrado aí. Vale, por lo menos fan un botchen point. Creo que me teño que tirar antes de que cambie a gravedad. Vale, o tema era que se agarrara aí. Hostia, pero esta parte é jodida, creo, Vale, xa entendí. Bueno, casi safo, pero ao final comíme. Vale, xa entendí. Bueno, no, aquí estou mal. Oh, no. Sí, no, estou mal. Estou mal. Uf. Esta parte é jodidísima, por eso poñen o checkpoint aquí, Vale, xa entendo. Bueno, digo que xa entendo, pero en realidad no.
As tripas. Víronse as tripas outra vez. Pouco cabróns, non? Cierra nos dous lados. Sigue cambiando. Oh no. Ah, para, que aquí hai un botón. Creo que hai un botón aquí, non? Vale, pero aí hai corriente. Entonces eso... Ainda me confunde máis ese botón. Pa que sirve? E dame tempo a recorrer todo isto. De pavo. Hostia, creo que xa sei por que está o botón ese aí. Teño que accionalo ahora. Porque non está aí para nada, sabes? Teño que accionalo. Vale, xa entendo. Pero cambia a dirección para a dereita, non? Hostia, entonces no. Entonces vou continuar para adiante porque non me dá tempo. É que non acábame de rayar o tema do botón ese, porque pensei que activaba a electricidade, pero non, cambia a gravedade tamén para a dereita. Tío, non me dá tempo a cruzar aquí, Dame moi pouquísimo marxe. De feito, aquí se me paso como me sa... Hostia, aquí xa morrín por altura, chaval. No, tío, non me dá tempo, Tia puta, pois aquí non sei como teño que facer. Aquí morro se vou aquí. Ai, si, hostia. No outro lado. Pode ser, pero o problema... Para empezar, o problema é chegar ali. Que non vexo a forma de chegar, porque teño tempo moi xusto. E o problema é que esta costa arriba ainda me prexudica. Non dou chegado a esa parte porque é imposible, non me dá chegado o bicho. Puto personajoide este. Parte que non sei se hai un obstáculo aí. Espera. 2, 3. Bueno, xa non sei contar. Que oír o ruido en aumento faime contar mal. Creo que son 5 segundos.
máis non é. O sea, máis como moito son 5. Non me dá tempo en 5 segundos a cruzar todo eso. O que se me ocurre é que algo quedará atrás sin desactivar, pero ahora de aquí para atrás non podo ir, creo. Creo que non podo volver para atrás. Hostia, tío, como fago aquí? Co cerca que estou do final, tío, que estou xa aí, estou no último. Mira, xa non me salen trozos. Xa non me salen trozos, isto é o final. Xa non hai máis puntos de carga. Isto é o final. Estou no puto final. E vou quedar aquí, no limbo. Hostia, e si é eso, quedar no limbo. Por eso se chama así. O vou quedar aquí, amigos. A ver, vime en situacións peores e salín. Espera que aquí... Madre de Deus. Creo que teño que saltar a mellor. Pero... creo que tampouco me axuda un segundo. Ah, para. Acaba de me ocorrer algo. Que raro, ¿verdad? Que o matasque. ¡Hostionazo! O raro é que eu non matasque. Bueno, xa mal, fatal. É que non teño claro que ir a saltos vaya máis rápido, É que parece que hai unha parede aquí. Eu non sei se o notades vos, pero dá má sensación de que de aí non podo pasar. Bueno... Eu creo que hai unha parede, non sei se o notástedes. Pero bueno, vamos a ver. Que é como se aquí... É que claro, como cando a gravedade tira para arriba, quítache toda a inercia que levas, que eso non me gusta, por darte. Dende aquí xa non me dá tempo. A min dame a impresión de que hai un campo de forza. Hostia, é que o problema é que a gravedade dache esa mesma sensación. Pero a min, que estou xogando, dame a sensación de que o personaxe aí non subía máis. É que sempre, se vos fixades, sempre me para no mismo sitio. Ou é porque literalmente non podo chegar a máis lexos polo límite de tempo. No, aí párame. Que pasa que coincide co cambio de gravedade, entonces non sei se é polo cambio de gravedade ou porque hai unha parede, tío. É que dá a sensación de que hai unha puta parede. Vale, vou probar outra cousa. O activador sirve para comerte isto.
Non sirve para nada, vamos. Pero vou probar unha cousa que se me acaba de correr. Ireime moi pronto. Oh, merda. 1, 2, 3, 4. Pois aquí estou atascadete. Ah, no. Again. Hostia, de feito eso... Vale, eso ten corriente independentemente de que lle dé ao botón ou non. Ah, parade. Acabo se me ocurrir unha cousa. Bueno, non sei se vai servir de algo. Non sirve de nada o que se me acaba de coño. No. Para, vi unha cousa nova. Esa corda de aí. Hai unha corda aí. Esperade, vou esperar aquí. Hai unha corda aí, creo, Non sei se sirve de algo que me amarre a corda. No, é adorno, nin de coña me agarro a él. Aí vai, trip mimo. Que gráfico, Hai unha parede aí, chavales. Non podo continuar a partir dese punto, Hai un común. É que como cambia a gravedade. Pero é moi raro que chegue sempre ao mismo punto, ni máis cerca ni máis lexos. O sea, aí, xusto aí, o personaxe quédaseme parado como si houbera unha parede, tío. Bueno, merda, sabes? Ai, desta vez fun ben tronzado. Nah, tío, non me dá tempo, chavales, non me dá tempo. Aquí nin o timing me salva, Porque o problema é os chimpos non me axudan. Porque cando salto certo. O problema é que non comerei moita hostia. No, voume comer moita hostia. Se caio dentro un... Uf, no. Non acabo de verlo. Vou non intentar, Pero... Puf, é moito timing o que ti propós aí, Se é un bu. É como fago iso? Porque todo se me sale ben, hai moitas papeletas de que coma a sierra. Hostia, non lle dei ao puto botón. Cago na puta, por unha vez que o pixe. Ai, non cheguei ao botón.
Non lle dá o botón, non lle dá, non lle dá. Non lle dá. Ai, tiña que probar agora a darlle porque parecía que non iba. Pois o que decides pode valer, pero non me acabo de convencer, Ah, pois sí. Ah, este é o final. Había unha puta barrera aí, me cago en su puta madre. Pois era eso, sí, señor. Sí, sí, ese botón tiña que ser clave. Vale, ahora vais poñer todo de colorines, non me digas máis. Parece que cruzou, o sea, estaba no limbo. Estaba no limbo, entendo, acabo de vir ahora, e o tipo é como que... Ou a mellor non, estou moi inventando. Joder, pois este era o puto final e o puto punto de guardado está xusto no final. Vale, e agora que? Un momento, isto non era o principio do puto xogo. Non me jodas. Non me jodas, esta é a conclusión do xogo. Estaste burlando de min. Este é o xogo así, en bucle. Ou, pera, a ver, deixame ir para diante. A mellor é volver a empezar. Non ten pinta de que estás volvendo a empezar. Pasa que antes, cando iba para a esquerda, había como un... Ai, non. Non é o mismo. Está aí a tipa. Hostia, por un momento parecía o puto principio do xogo, Vale, aí. Vale, pois xa está. Isto... ni siquiera chega a acercarse ni nada. Moita xente vexo aquí, Vexo moita xente para un xogo como este, Que non digo que desmerecido, pero vexo moito xogo aquí. Non hai textos, nin nada que traducir, nin así, bueno, quitando o do menú, que eso traduce calquera en 2 minutos. A ver, non é por desmerecer, o xogo está ben. Pero, a ver, vou esperar, porque a mí... Non hai collóns a pasalo. No! De feito, pensei no outro día. Dixen, hostia, la perseverancia tiene su recompensa. El crédito a quien lo merece. Acábame saltar aí un logro de 100 puntos ou 100 Gs destos. A ver, o tema é... Como explico isto? O tema é... Non, non explico, o sea... Xo casaría. A ver, eu de feito mentalmente pensei no. O xogo podría, pensei, dixen, unha vez que o pase, plantearme pasalo e cada vez que morra ter que volver a empezar de todo, de cero. Pero é que non vou ser capaz a pasalo, porque non me vai salir todo a primeira, nin de coña, pero nin de coña. Nin de coña me vai salir toda a primeira, porque a de timings que hai en certas épocas en certos tramos do xogo. E agora aquí ao final, xa este final non é un timing difícil, porque os vi máis difíciles,
pero ainda así non era fácil. E vasme dicir ti que pases este xogo sin morrer. A mellor en YouTube non discuto que haxa algún que o pasara sin morrer, pero eu nin de coña o paso sin morrer, nin de coña. Gracias por ver este stream e vémonos nun próximo. Hasta logo.